As falcatruadas, os amores, as viaxes por Galicia dun grupo de estudantes universitarios de Santiago. O fío condutor pode parecer moi actual, pero ten máis de 100 anos. Está na novela A Casa da Troia, na súa película de cine mudo. Estreouse en Nova York no ano 1925. Agora estáse poñendo outra vez de moda. En pequenas pílulas, nas redes sociais desvélanos os segredos da grabación da que foi toda unha superproducción do cine mudo. O travelling desde un vello Ford T. Entón, eles desmantelan a capota tal e como indican na parte traseira da fotografía e cambian as rodas, sustitúenas por unhas rodas de ferro para poder circular por ese carril. Natural de Ribeira, Estíbaliz leva 3 anos de profesora universitaria nos Estados Unidos e foi revelando plano a plano as anécdotas e os emprazamentos da adaptación ao cine que o propio Lujín como productor e Manuel Noriega na dirección fixeron da novela. Houbo 5 películas en 4 décadas, esta é a primeira, entón temos a grandísima sorte de que esta película se conserva a día de hoxe. A expo coa intrahistoria do filme está en Padrón, fotogramas con anécdotas da vida universitaria, das escapadas dos estudantes por Galicia adiante, das rúas de Santiago ou de Padrón, tal e como eran hai un século, e tamén vestixios do impacto mediático que tivo a nivel internacional. Nos meses vaise proxectar aquí, con música en directo. E con gran protagonismo para unha peza moi especial. O sea, eu tiña as miñas dúbidas se xa nos anos 20 a canción podería estar ou non desfasada para o público. Estamos falando de cine mudo e nos textos aparece unha noite na eira do trigo o refrexo do branco luar. Quere dicirse que o público, pese a ser cine mudo, ao leer eses primeiros versos íbase a sentir identificado. Imaxes que nos impactan hoxe, pero que supuxeron unha verdadeira sacudida para os emigrantes en América dos anos 20 do século pasado, que con orgullo asistiron ao éxito do cine galego nas grandes pantallas de Nova York.